porque a fortuna podía ser moito peor, afortunadamente temos un documento, e o documento que temos é este no original, un documento medieval do século XII, que é a primeira vez que temos o nome de Cangas, do ano 1160. Esta é a transcripción. O rei Fernando II dóalle a un nobre do seu séquito, a un nobre dos que acompañaban os reis, dos que faban parte da súa corte, dóalle unha herdade, dice, dóalle unha herdade chamada Cangas. É dicir, fago escrito de donación moi firme para ti, Varela, da miña herdade, di o rei, o sea que pertencía ao rei. Este territorio non era dun nobre, non era do bispo, nin de ningún destes, senón que era do rei, que se chama Cangas, que o Bocator Cangas, e que é sin Morrazo Ripamaris, e está no Morrazo, na ribeira do mar. Esta é a primeira referencia que temos. Ahora, di que lle dá todo eso, e ademais aparece un pouco delimitado cal é o territorio de Cangas. Que doucho Varela esta herdade, Cangas, toda como está dividido, como topa, con Santa María de Darbo. O sea que Santa María de Darbo, a parroquia de Darbo, que estaba aí a igrexa, que era unha igrexa románica, por lo menos do século XII, desta época, probablemente a primitiva igrexa de Darbo. Claro, hoxe de todas estas igrexas románicas da comarca de Cangas non nos queda ningún original, non? O único original que nos queda é de Io, non completa. A de Darbo sabemos que había, pero o que temos hoxe é barroco, e a de Coiro tamén sabemos, e nos queda ademais unha lápida dunha tumba, porque os cementerios estaban alrededor das igrexas, nos queda unha tumba que é do século XII tamén, é do século XII. Entón sabemos que aí estaban, que esas igrexas existían, pero esta tolería de tirar os edificios para facer edificios novos, esta especulación é algo moi antigo, polo menos entre nos, bueno, entre todos, é moi antigo. Na época románica, como a igrexa tivo diñeiro, se dedicou a tirar as igrexas vellas e a facer igrexas románicas. Decimos, que ben, temos as igrexas románicas estupendas, sí, pero se tiraron as máis antigas que había, que hoxe serían de un valor incalculable. A mellor artísticamente non, pero desde o punto de vista documental, para saber que o que había aí, sí que era importantísimo. Entón, lle di que esta Cangas que lle dá este señor, por un lado topa con Santa María de Darbo, con Auriol, que sería Aurelo, que arriba, con Ourelo, Silvana, non sei a que se refire, non localizo Silvana, e con, aquí chamalle Entrambos Ríos. A zona de Entrambos Ríos é a zona que queda entre os ríos, é Rodeira, prácticamente, non? Entre o río Bouzós e o río Saíña. O sea, que este territorio, que despois aparecerá marcado por unhas pedras, que hoxe son cruceiros, ese territorio que estaría, por un lado, Darbo, máis alá de Darbo non. Por outro lado, a zona máis abaixo da Madalena, que sería Ourelo. E por outro lado, a zona de Rodeira, ata o río Bouzós. Isto vai ter unha personalidade propia. E aquí onde vai nacer Cangas. Pero nós, por desgracia, imos tardar moito tempo en ter noticias de que realmente nesta zona se faga unha poboación. E hai que ter en conta que estamos no século XII. Estamos avanzado ao século XII. Estánse formando todas as cidades. Santiago xa é unha cidade, de peregrinación. Todas as demás cidades de Galicia tamén existen, moitas poboacións existen. Temos un documento do século X de Bueu, documento que aparece no tombo de Celanova, e nos di Vila de Bueu, con domos súos, coas súas casas. O sea que non sabemos que Bueu sí que era xa unha poboación diminuta, pequeniña, pero xa tiña título de vila, xa Vila de Bueu. Mentre aquí fixadvos que a Cangas se chama herdade. Ollo, a linguaxe que utilizan os documentos non é neutra, nin é gratuita, ten valor. E cando se utiliza o termo herdade, quere decir que isto é unha zona rural, que Cangas é simplemente unha zona rústica, rural, non hai aínda unha poboación. A xente aglutínase nas parroquias, e as parroquias que hai nos alrededores de Cangas son Darbo e Coiro, logo as outras, Io, etc. Pero Cangas non ten parroquia, non é aínda un núcleo. Isto é moi importante.
Bueno, isto a que se pode deber? A que se pode deber? Nosotros decimos, home, a ubicación de Cangas é magnífica, non? Situada con orientación cara ao sur, nun lugar moi protegido, con enseada, que antes o mar metíase máis, claro, non? O seu hubo recheos, pero antes o mar na zona que se chama da Ribeira, precisamente, a Ribeira, que era a zona que se chama das terrazas, bueno, pois o nome era da Ribeira, pois toda esa zona é un lugar que durante moito tempo foi precisamente de varado de embarcacións, aí se varaban as embarcacións, de acordo? Pero claro, no século XII a xente procura non vivir exactamente na costa do mar, sino un poquinho metida para dentro, né? E iso por qué? Pois por varias razóns, a falta de unha, né? Temos unha obra magnífica no século XII que é a Historia Compostelana, a Historia Compostelana redactada por Xelmírez, e nos di que o que está pasando. E o que está pasando é que é unha época que a zona costeira está sufrindo ataques de piratas vikingos, desde antes, século IX, X, XI, veñen os vikingos arrasan, entran, rouban, secuestran a xente, a levan. Entón, a zona costeira non é nada segura. E logo, estes son os piratas que veñen do norte, os vikingos, porque temos visitantes do sur, que son musulmáns, que tamén veñen en plan pirata, e nos di a Historia Compostelana. Veñen barcos eso, pois máis ou menos viñan de Andalucía, e chegan ás illas. E daquelas aquí non había flota, nin había nada desto, e estes instalábanse moi cómodamente, se instalaban nas Illas Cíes, nas Ons, e ali, pois, repúñanse da viaxe, nos di a Historia Compostelana, repóñense, reparan as naves, e lle sirven esas illas de base, e desde as illas se dedican a saquear a terra. Entón, claro, non podes vivir na costa. Vivir na costa é un perigo, aínda que montes lugares de vixiancia, como a Costa da Vela. Costa da Vela non ten nada que ver coas velas, ten que ver con velar, con vixiar. Pois, se vives cerca da costa, é un perigo. Por que vivirías cerca da costa? Home, pois porque se houbera unha actividade pesqueira estupenda e un gran negocio como había en tempos de Roma, pero claro, en tempos de Roma todo era seguro, imperaba a Pax Romana, non había piratas, non había guerras, pero ahora sí que as hai. E a pesca é unha actividade moi secundaria. Se pesca simplemente para subsistencia, para comer, pero non se pesca para montar conserva, como se facía en tempos de Roma, ou como se fará despois, no século XV, e non digamos no século XIX, senón que únicamente para eso foi unha actividade moi pequeniña. E entón aquí nos pode servir de axuda de novo a toponimia. Cangas. Que significado pode ter o nome de Cangas? Houve especulacións do máis aventurado, do máis peregrino, por suposto, pero a min das interpretacións que se deron do nome de Cangas, das que vin até este momento, a que máis me convence é a que fixo un paisano noso de aquí, un compañero de traballo noso. El era catedrático de matemáticas, pero as matemáticas non era o que máis lle gustaba, pero sí que lle gustaba moito a toponimia. Entón chega unha conclusión, porque había unha interpretación moi filolóxica dada por un filólogo. Cangas fai referencia quizás a unha raíz celta camp, que se refire a unha zona con forma de cuncha, polo tanto a entrada do mar e tal e cual, si vale, pero que resulta que todas as cangas de Asturias, que hai varias, non están no mar, non teñen nada que ver co mar, e as cangas que hai pola zona de Monforte, saberemos por onde quedan, non ten nada que ver co mar. Entón, a interpretación que dá é, e efectivamente, isto sí que se registra moi ben no idioma, é unha especie de metonimia, unha parte da construción da casa en galego chamanse os cangos ou as cangas. É unha parte que pode formar a estrutura dunha casa. Entón, a interpretación que hai é probablemente Cangas fai referencia a unhas construcións de moi pouca calidade que serían unha especie de casetas de mariñeiros instaladas na praia, nos que a xente non vivía, sino que se guardaba ali a chalana, guardábanse as redes, os aparellos de pesca, pero a xente non vivía ali. Entón, probablemente, o primeiro que se construe no que hoxe Cangas vai ser na zona do Areal, que era inmenso. O Areal, claro, o noso Areal é Rodeira, pero daquelas o Areal non era Rodeira, o Areal iba seguido desde Punta Rodeira ata non sei, ata Masou, ou máis por ali, claro, era todo un Areal seguido, con un par de espolóns aí de pedra na zona onde están as naves de Ojea, algún sitio, bueno, pois máis ou menos. Todo era un enorme areal.
posiblemente ali, esta xente que vivía un poquinho cara ao interior, máis protexida, se vives na zona de Coiro, se vives na zona de Aldán, aí pois non te collen por sorpresa os piratas, por exemplo, para facer teñen que chegar ali. Entón, quizás esta xente tamén combinaba a agricultura coa pesca, e para os aparellos de pesca tiña montadas unhas cangas ou uns cangos aí nas praias. Pode ser, porque senón non se explica como tarda en aparecer unha poboación que sexa cangas. Ben, vamos a seguir para adiante. En realidade, fijaos, estamos no ano 1160. No ano 1318, no ano 1318, fai testamento unha señora, permitidme un segundo que te o perdín, fai testamento unha señora, é unha nobre, unha fidalga, que se chama Sancha Yáñez de Cortegada, vai facer un testamento en Pontevedra, na que como era unha muller moi rica, pois vai facer mandas, vai deixar parte da súa fortuna a todas as institucións eclesiásticas que coñece, así se gañaban o ceo, non? Entón, deixalle parte da súa fortuna, lle deixa moito a Santa Clara de Pontevedra, patatín e patatán, pero tamén enumera todo un montón de igrexas, di que lle deixa mandas a Santa Clara a Santo Domingo de Pontevedra, a San Francisco, a igrexa de Santa María dos Mareantes de Pontevedra, a Santa María do Camiño, bueno, tiña moitísimo, a Santa María de Darbo, a igrexa de Santa María de Darbo, Darabelo, chábanlle daquela, Darabo, decían Darabo ou Darabelo, aí había un castelo, aí estaba o castelo de Cangas. Cangas tiña castelo, como toda a poboación medieval, unha vez que está constituída vai ter castelo, e o castelo está ali, e ali creo que ainda se poden localizar, en certa maneira, algúns restos. Parte deses restos foron destruídos en tempos relativamente recentes. Eu ainda que cheguei a Cangas, subín ali e vense algúns restos. É o Monte do Castelo, por algo se chama así, non? Monte do Castelo, porque é o Monte do Castelo. E como se chama o camiño que vai por detrás de Airiños do monte e que sube todo por ali e vai ata lá? Pois chamase Subida ao Castelo, ese nome tradicional dese camiño, a Subida ao Castelo. Efectivamente, había un castelo. Santa María de Darbo, San Xoán de Tirán, deixalle algo, San Xoán de Tirán, a San André do Ío, a San Martiño de Moaña, a Santiago de Ermelo, aí estaba o mosteiro, esta comarca tiña un mosteiro, antiquísimo, Ermelo, a Santa María de Beluso, a San Bartolomeu, a Santa María de Cela, a San Martiño de Bueu e a Santa María Madalena. Só falta algo, creo que nos falta nesta referencia. Están todas as igrexas prácticamente da zona, só falta unha, falta a igrexa de Cangas. O sea, chegados ao século XIV, Cangas non ten igrexa. Cangas aínda parece que non é unha entidade importante. Habería algo, habería algunhas casas, pois probablemente sí, probablemente habería algo, pero nós non temos ninguna maneira de sabelo. E este documento, este testamento é moi contundente, Se esta señora non lle deixa nada á igrexa de Santiago de Cangas, pois é porque aquí probablemente non hai igrexa ninguna. E entón, cando empeza a haber habitantes en Cangas, onde iban a misa? Cal era a igrexa? Cal era a parroquia? Efectivamente, a parroquia de Cangas, o territorio de Cangas, onde o rei Fernando II lle deixa a ese nobre seu, pertencía desde o punto de vista eclesiástico a Darbo, e vai tardar moito en ter parroquia propia. Que significa isto? Pois claro, significa, se Cangas tarda moito en ter parroquia é porque tarda moito en ter un número importante de habitantes. Por certo, aquí podemos botar man de outra ciencia auxiliar. Cando non temos documentos, pois temos que botar man de todo aquilo que nos ofrece o panorama. Podemos reflexionar acerca do nome de Cangas, temos que ir a toponimia, temos que ir a arqueoloxía. Se non temos documentos, temos que ir buscando por todas partes. E unha das ciencias auxiliares da historia nestes casos é a etnografía. Cal é a festa popular por excelencia de Cangas?
é a Romaría de Darbo, é a Romaría de Darbo. E podemos preguntarnos acerca deso, podemos reflexionar, pero como é posible que o día verdadeiramente festivo de Cangas non sesan as festas do Cristo, senón que realmente festivo, sin que ninguén diga este día é festivo na práctica. Por que o día de Darbo? Pois este é un bello recordo que quedou aí de cando a igrexa parroquial de Cangas era Darbo, e entón a festa de Darbo era a festa de Cangas. Por que? Porque este é o testamento de Sancha Yáñez de Cortegada, coas mandas que deixa todas as institucións. Fixados que salto temos que dar. Desde que en 1160 Fernando II di Dono tibi Varela hereditate equivocatur Cangas, e aparece o nome de Cangas por primeira vez, temos que dar un salto ata mediados do século XV. E por fin, a mediados do século XV nos aparece de novo o nome de Cangas, pero ao longo do século XII, XIII e XIV o nome de Cangas non aparece, o cual temos que pensar que aquí de haber algo era moi pouco importante. No século XV aparecenos. Ben, aquí únicamente nos interesa unha cousa. O mosteiro de Santo Domingo Pontevedra, fora un señor chamado Pedro de Gruncheiras, morador en Cangas, o lugar de Gruncheiras. E como lle chama a Cangas? Pois como lle chama a Cangas? Aparece por aí. Aforamos a vos, Pedro de Gruncheiras, morador no lugar de Cangas, todo no lugar de Gruncheiras, que está sito... non. Aforamos a vos, Pedro de Gruncheiras, está en o lugar de Cangas. A Cangas chamase lugar. Xa non se chama herdade, quere decir, xa non son leiras, xa non son veigas, pero se chama lugar. Lugar é unha entidade de moi pouca importancia. Non ten aínda consideración, xa non digamos de cidade, senón en consideración de vila. Entón, o que vemos é que cando chegamos a mediados do século XV, que en realidad todas as cidades galegas e todas as vilas, Vigo e tal, están xa bastante desenvoltas, en realidad Cangas sigue sendo un lugar pequeno, un lugar pequeniño, que se contentan con chamarlle o lugar. E máis ou menos é o que aparece nesta época. Estamos a mediados do século XV, aquí, aforo a vos, este o señor, un alfaiate, un sastre, pero sabemos que en Cangas hai sastres, temos que rastrear todas as pistas, porque o anterior, aquel que aparecía no documento anterior, parece que era un campesiño, pero de Gruncheiras, afóraselle unha finca na zona de Gruncheiras, que viña sendo aí pola zona de Rodeira tamén, non? Por esa zona está de Gruncheiras. Aquí en cambio, di, afora vos, lopo de campana ou de campaña, non sabemos como lo haríamos, alfaiate, morador no lugar de Cangas, sigue sendo o lugar de Cangas, pero xa sabemos que é un sastre. Os sastres non viven nas aldeas, os sastres non viven nas aldeas. Se hai sastres, quere decir que aquí seguramente haberá outros oficios, pero son xa oficios urbanos. O sea, que xa podemos decir, a mediados do século XV, xa non hai piratas, xa non veñen os vikingos, xa non hai nada deso, xa isto todo é un sitio totalmente tranquilo, pacífico. Ahora a xente xa pode vivir na beira do mar, entón sí. Bueno, pois entón parece que Cangas se está desenvolvendo. É un poquinho tarde, pero se está desenvolvendo. Síguese chamando así. E un poquinho, estamos vedes na mesma época. Traspaso dunha casa, aquí é unha casa, xa non é unha veiga, é unha casa, no lugar de Cangas. Afonso Soliño, xa nos empezan a sonar os apelidos. Afonso Soliño e Teresa Soliña. Por certo, María Soliño, María Soliña. Nesa época era moi normal. O mesmo apelido, se era home, ia en masculino, e se era muller, ia en femenino. Hoxe en día, o apelido só Soliño, quedou Soliño. Pero antes, podía ir masculino ou femenino, dependendo de quen o levase. Era o mesmo apelido. Teresa Soliña, son veciños de Cangas. Traspasamos a vos, Afonso Soliño e Teresa Soliña, a moza, muller moza, muller de Xoán de Morraso, e nos di que era mareante. Mareante ven sendo armador, non é exactamente pescador, é unha persoa dedicada ao mar, pero propietaria, empresario. Bueno, pois xa sabemos que aquí en Cangas, a mediados do século XV, xa vai habendo unha estrutura social urbana. Hai sastres, hai mareantes, hai xente sangadita, que vive do mar, mareante, e son fillos de Martín Soliño, pescador. Bueno, vamos tendo a estrutura social de Cangas. Viven, eso sí, viven no lugar
de Cangas. E o que lle aforan, o que lle arrendan, é unha casa